Hoxe imos mergullarnos na historia dunha infraestructura, unha que parece ter conxelado unha cidade inteira no tempo. Si, falamos da Vía Morta de Ferro. E para comenzar, que mellor que esta frase. Pode soar a chiste, non si? Pero a verdade é que captura a perfección o absurda que é a situación do tren nesta cidade. Este é o noso punto de partida. E é que isto dunha viaxe imposible, ollo, non é unha anécdota, non é algo que pase un día. É, sinxelamente, a realidade cotidiá de moitísimos pasaxeiros. A ver, poñámonos en situación. Unha persoa que volve a casa pola noite. O tren, que tiña que saír pasadas as 10, xa sai tarde. Pero o peor é que a hora de chegada apela e apela, ata que se chega á estación de madrugada. Estamos a falar de casi 2 horas perdidas nun traxecto que se supón que é de rutina. E a explicación oficial? Pois casi sempre a mesma. Problemas técnicos. Para quen viaxa mudo, esta frase sae o pan de cada día, unha forma de resumir un percorrido cheo de avarías, cortes de luz e atrasos, moitos atrasos. Pero claro, todas estas frustracións do día a día non son froito da casualidade, non é mala sorte. O que refleten é un problema moitísimo máis fondo, o que moitos chaman un abandono sistémico da infraestructura do tren en Ferrol. E para entendelo, só hai que botar unha ollada ao mapa de investimentos. O contraste é brutal. Mentres outras cidades galegas importantes están xa subidas ao carro da alta velocidade, Ferrol quedou aí, totalmente á marxe, desconectada. Porque a cuestión aquí non é só que non cheguen proxectos novos, é que se está a deixar morrer unha infraestructura que ten nin máis nin menos que un século de historia. Falamos do ano 1913. Sí, 1913. Ese é o ano en que se rematou a liña que une Ferrol con Betanzos. E o máis forte non é só a data, é que aínda hoxe se conservan elementos orixinais, como as travesas de madeira. Increíble. Entón, que significa isto na práctica? Pois que non estamos a falar de unha vía simplemente bella, senón de algo totalmente obsoleto para o transporte de hoxe. É unha vía única, sen electrificar, con un trazado cheo de curvas que obriga a que os trens vayan a velocidades que foron descritas como ridículas, ás veces sen pasar de 80 km por hora, máis lento que por estrada. E claro, as consecuencias nótanse, en moito, nos tempos de viaxe. Vexamos unha comparazón sinxela. Ir da Coruña a Ferrol leva case o triplo de tempo que ir da Coruña a Santiago. E o curioso é que a distancia é prácticamente a mesma. Visto así, en gráfico, a ineficiencia é innegable e que non ten lógica ninguña. Case se podería decir que é un insulto á xeografía e, desde logo, ao sentido común. O caso é que esta lentitude, esta ineficiencia, vai moito máis alá da incomodidade para quen viaxa. O que está a pasar é que a mala conexión está, literalmente, afogando a vida económica e social de toda unha cidade. Ese illamento ten un prezo moi alto, tanto en termos humanos como económicos. Os datos falan por si sós. Ferrol está entre as cidades con poboación máis envellecida, coa taxa de natalidade máis baixa e coa menor actividade económica de España. E o efecto dominó continúa. Pensemos no mercado da vivenda. Sen un tren que conecte Ferrol e a Coruña nen, poñamos, media hora, Ferrol non pode actuar como cidade dormitorio, como válvula de escape para o mercado inmobiliario coruñés que está polas nubes. Ao final, perden as dúas cidades. Chégase así a un círculo vicioso perfecto, o que se coñece como a pescadilla que morde a cola. A lóxica é esmagadora. O servizo é tan malo que casi ninguén o usa. E cal é a excusa para non investir? Exacto, que casi ninguén o usa. Entón, chegados a este punto, a pregunta é: hai solución? Con todo o que vimos, pois, as perspectivas non parecen moi boas, a verdade. O que temos sobre a mesa é un panorama desolador. Canceláronse servicios esenciais, como o tren directo a Madrid. As poucas solucións que se propuxeron son parches, remendos, que non solucionan o problema de raíz, que segue a ser o mesmo, unha vía do século pasado. Porque, ao final, a única solución real, o único futuro viable que moitos ven, é esa conexión rápida e eficiente coa Coruña, un traxecto de 20 ou 30 minutos. Pero, hoxe por hoxe, esa posibilidade segue sendo negada. Non é unha simple comodidade, é un salvavidas. E con isto rematamos, porque esta historia, como xa se pode intuir, non vai só dun tren, vai do que pasa cando se condena unha comunidade á desconexión. E todo isto lévanos a unha última reflexión, a unha pregunta que queda no aire.
Cal é o prezo real, o verdadeiro custo de deixar toda unha cidade fora do mapa?